Imos aló, comisións de servizo, tanto de saúde como de conciliación, é do que toca falar hoxe. Como xa levo moitos anos facendo directo este das comisións, e ás veces pois sempre se olvida de que hai xente de que está por primeira vez vendo un directo sobre comisións de servizo, pois vou intentar empezar polo básico, que é que son as comisións de servizo e quen as pode pedir. Sobre que son? Bueno, temos as comisións de conciliación, que é, digamos, un procedimento que establece a Consellería de Educación para que os docentes teñamos a posibilidade pois de estar máis preto das nosas crianzas, vale? Eso é a comisión de conciliación, que xa veredes un pouco máis adiante, porque pois que as hai de varios tipos, vale? Despois están tamén as comisións de saúde, que serven, neste caso tamén, para estar pois máis preto do domicilio dos docentes, do noso domicilio como docentes, do noso enderezo. E neste caso, pois as de saúde pois son para coidar pois dun mesmo ou dun familiar, vale? Unha dúbida moi habitual, por iso é un dos motivos polo que estou empezando desde o principio, digamos, dando por feito de que vai haber xente que está vendo por primeira vez ou escoitando por primeira vez falar das comisións. Unha pregunta que me fixestes moito nestes últimos días é o que me fai pois empezar así polo básico, vale? E esa pregunta foi: eu son sustituto, podo pedir a comisión? E segundo, teño dereito, e segundo, ten sentido que a pida? A ver, tanto sexa de saúde como de conciliación, pode pedila calquera docente, sexa sustituto, sexa interino, funcionario de carreira, funcionario en prácticas, etc. Vale? Podemos pedir comisións tanto de saúde como de conciliación. Ten sentido pedila como sustituto, como interino? Xa dou por feito que sí. Como sustituto? Pois tamén ten sentido, porque nunca sabemos o que vai pasar nunha adxudicación no CADP, na que se saen moitas vacantes adxudicadas, pois é probable que poidas ter dereito a unha comisión. A ver, lóxicamente, se estás nunhas listas como xeografía, historia, castelán, galego, matemáticas, que hai tropecentas persoas e és dos últimos sustitutos, pois é moi probable que non che adxudiquen por comisión. Pero iso non quere dicir que non poidas pedila, vale? Eu, de feito, a todo mundo que me pregunta, sempre lles recomendo que pidan a comisión de conciliación, a de saúde, a que corresponda, vale? Entón, dito isto, se alguén quere facer preguntas, hoxe, como vou estar falando todo eu de seguido, non vou estar mirando para o chat para nada, entón, se queres facer algunha pregunta de todo o que vai explicando, pois ao final da formación esta, non sei como chamarlle, o directo, ao final do directo, pois podedes facer as preguntas directamente hoxe aquí directamente no chat de Twitch. Cando son directos así máis grandes, pois sempre digo que me fagades mellores preguntas en Discord, porque así quedan aí registradas e se teño que volver outro día volvo, pero pola experiencia dos últimos anos sei que os directos sobre as comisións pois teñen un número de xente pois que me permite poder responder as preguntas directamente aquí no chat de Twitch, vale? Así que xa digo, ao final, cando remate, podes preguntar o que queirades de todo o que vai explicando, que, bueno, van ser bastantes cousas. O que vou facer para que teñades clara a estrutura, por se alguén quere planificarse un pouco e non ver todo o directo, que saibades que primeiro vou falar das comisións vou empezar polo difícil e indo cara ao fácil, vale? Entón vou empezar polas de saúde, vou empezar polas de saúde dun propio docente, despois as de saúde por un familiar e, por último, deixo as de conciliación, vale? Dito isto, eu penso que xa podo empezar, non sen antes darlle as boas noites a Lucía Lalín, que me escribeu aí no chat. Nada, como digo, xa digo, vou empezar polas comisións de saúde, neste caso son as do propio docente, que, como ben sabedes, que é outra pregunta tamén que fixestes moitísimo, porque vos tardaba, digamos, este prazo, vale? Había moita xente que dicía, pero a ver, estamos en abril, xa en abril, fixadevos, xa en abril, había xente que dicía, pero por que non se abre o prazo da comisión? Se o ano pasado pedín en abril, ou hai 2 anos pedín en abril, ou que sexa. A ver, as comisións, isto te deo claro, sempre teñen o mesmo prazo, que é o que estades vendo nas vosas pantallas. Sempre é un prazo de 10 días hábiles despois de que se publica a resolución definitiva do concurso xeral de traslados no DOGA, vale?
pero sempre é o último concurso que se publica, porque se vos fixades, por exemplo, este ano que é concurso estatal, vale, do concurso de traslados, cando é estatal, normalmente sae primeiro a adxudicación de secundaria e despois a de mestres, vale? Entón, a de secundaria que saiu a semana pasada, había outra vez moita xente que preguntaba: mira, Pablo, xa saiu a adxudicación? E eu dicíalles: non, hai que esperar a que saia no DOGA, pero a de mestres, porque aínda faltaba a de mestres, vale? Sempre é despois da última adxudicación definitiva do CXT e de que esta se publica no DOGA. Iso, como ben sabedes, ocorreu ontes, cos erros que xa seguramente moita xente coñecedes, entón nada, o prazo para as comisións pois comeza hoxe, vale? E isto aplícase a todas as comisións, as de conciliación de todos os tipos e as de saúde de todos os tipos, vale? Máis cousas. Ahora sí, máis cousas. Cal é a páxina onde ou a que temos que acceder para empezar a nosa solicitude de comisión? E de lo ver despois, vale? Non o dixen ao comezo, pero despois de cada unha destas explicacións sobre cada unha das comisións vou facer unha simulación para que vexades como se participa, vale? Entón, para esa simulación eu irei a esa página web que estades vendo nas vossas pantallas, que é edu.xunta.gal/CADP, e aí veredes pois, como se fai a participación, e xa explicarei despois como tedes que subir a documentación, que hai moito lío con iso este ano, etc, etc, vale? En principio, pode haber problemas con isto de que se pide no CADP, a xente confunde CADP con comisións. Olvidado o CADP, vale, o CADP tamén sempre ten máis ou menos o mesmo prazo, que é comeza cara a mediados, máis ben tirando a finais de xuño, vale, as comisións sempre van ser antes, e non teñen nada que ver realmente co CADP, vale, aínda que hai moita xente, que xa veremos máis adiante, que se quides ter que facer unha petición de comisión, é obrigatoriamente tamén o CADP, vale, disto falaremos máis adiante. Agora era simplemente para mencionar a página web na que imos ter que facer a participación ou a solicitude de comisión, como veredes despois cando eu no tutorial pois faga esa simulación de solicitude de comisión de saúde neste caso, vale? Ben, como dicía, estamos nas comisións de saúde propia, entón vai haber unha documentación que obrigatoriamente ides ter que presentar, vale? Esta é a documentación obrigatoria, vale? Digo así entre comillas porque no segundo caso que vedes aí da copia da resolución administrativa do grau de discapacidade propio do docente, iso tedes que achegalo só se o tedes, vale? Non é un requisito, digamos, non vos van denegar a comisión por non ter un recoñecemento de discapacidade, vale? Pero se o temos, pois está ben achegalo, vale? O que si é obrigatorio na comisión de saúde propia, tamén non vai ser na de saúde por un familiar, é entregar un informe actualizado. Que significa informe actualizado? Que hoxe fixen unha comisión dun rapaz, non sei se me está vendo, pero dun rapaz que me viña cun informe do 2023. Vale, iso non vale, un informe actualizado é un informe do ano en curso, 2025 neste caso, vale? Preguntaban, por exemplo, hai nada, cando eu estaba esperando a que desen as 10 e xa estaba co directo aberto, preguntaba alguén en Discord se vale o informe médico do teu médico de cabeceira ou se necesitas tamén informes acreditativos de enfermidades de especialistas ou se había que entregar os dous, vale? Aquí tedes literalmente o que pon a orde, vale? Informe actualizado do médico de cabeceira, bueno, de atención primaria é dicir, se tes unha cousa xa che vai valer, ou se tes a outra tamén che vai valer a outra só, e se tes as dúas, pois mellor aínda, porque máis información que terás, vale? Con isto non estou dicindo agora que todo o mundo que presentara xa hoxe, aínda que eu recomendo nunca facelo o primeiro día, recomendo sempre esperar polo menos o meu directo, vale? Porque o primeiro día sempre fai a aplicación da Xunta, case sempre, vale? Entón, se alguén xa presentou a comisión e presentou simplemente un informe do médico de cabeceira, pois que non vai agora volverse tolo pedindo informes de especialistas porque Pablo dixo que era mellor, non. Pablo dice que vale de calquera maneira, pero lógicamente, canto máis información teñas, pois mellor, sobre todo se tes dúbidas se pola túa enfermidade che poden conceder a comisión ou non. Bueno, pois se tes máis informes, pois tes máis posibilidades, vale? Hai algún modelo para este informe médico? Non. Hai moita xente que pregunta se é necesario o informe, facelo no documento este que é o informe oficial, este o papel amarelo. Non.
é simplemente ir ao doutor e dicirlle, mira, vou pedir unha comisión de saúde porque son docente, necesito un informe médico pois con a miña situación actual a respecto da miña saúde, vale? E ese informe que che vai facer, lóxicamente non che vai facer un médico un informe nun folio en branco á man, non, vai che facer nun documento do Sergas, co logo do Sergas, o logotipo, etc, etc. Entón, iso xa vale, non hai que entregar, non hai un modelo específico, nin moito menos, vale, o informe médico que faga o médico ou os especialistas, vale? Ben, máis cousiñas sobre a Comisión de Saúde propio. Oi, Dios, espera que aquí foise unha pinza. Vale. Sí, nada, vou ir falando ao mesmo tempo. O que vou facer primeiro é a simulación da comisión de saúde propia e depois a de familiar, pero cando vou explicando aquí ao comezo, que non me dera conta, vou ir explicando as dúas comisións, vale? A de saúde propia e de familiar. Entón, os anteriores eran os requisitos da de propia, vale? Eu penso que quedaron bastante claros, vale? Con respecto ás comisións de saúde dun familiar do docente ou da docente, aquí imos ter que presentar tamén obrigatoriamente o que xa acabo de dicir, o informe médico actualizado deste ano, vale? Tamén imos ter que xustificar o parentesco, normalmente faise cunha copia do libro de familia, vale? E despois tamén, moi importante, vale, moi importante, o certificado de empadroamento colectivo. Isto quere dicir que debemos estar empadroados coa persoa pola que pedimos a Comisión de Saúde con ese familiar, vale? Debemos estar empadroados colectivamente. Hai algún caso no que non sexa necesario estar empadroados colectivamente? Sí que os hai. O máis mítico, ou o máis habitual, pois eu vivo no primeiro e meus pais, vou pedir a comisión por meu pai e meu pai vive no segundo ou no edificio de enfronte, iso tamén valería, vale? Iso sí, aí nestes casos ides ter que achegar ou facer un escrito, pois dicindo declaro responsablemente que eu vivo en tal sitio e meu pai vive no piso de arriba, e achegar pois os certificados de empadronamento correspondentes, vale? Pero que se vades que se pode facer, vale? De feito, eu teño feito xa algunha comisión con esta casuística e sempre non la aprobaron sin ningún problema, vale? Ata hoxe polo menos, vale? Este ano non sei o que vai pasar. E despois tamén é obrigatorio que o familiar teña recoñecido un grau de discapacidade igual ou superior ao 65%, vale? É obrigatorio ter este informe co grado de discapacidade? A ver, obrigatorio non é, moi recomendable sí, porque hai casos nos que pola evidencia de enfermidade pois non fai falta tampouco un recoñecemento un grado de discapacidade, vale? Entón, aínda que non o teñades, eu sempre digo a todo o mundo, se a enfermidade é o suficientemente grave, pois pedidea igual, aínda que non teñades ese grado de discapacidade, vale? Hai casos nos que sí que se concede sen este grau, pero bueno, o mellor, como a sempre, é ter e cumprir todos os requisitos, vale? Máis cousas das comisións de saúde. Como fustes vendo ata agora, pois hai comisións de saúde propia do propio docente ou por un familiar, vale? Unha pregunta moi habitual é cal prima? O sea, se eu teño a desgraza de poder pedir as dúas, vale, por saúde propia e por saúde dun familiar, cal pido? A ver, podense pedir as dúas e despois renunciar a unha, vale, pero que saibades que pois tes que renunciar a unha tamén, a que máis prioridade dá ou a que na adxudicación se adxudica con prioridade con respecto a outra é a de saúde propia, é dicir, primeiro adxudícanse as de saúde propia e despois as de familiar, vale? Con respecto ás de conciliación, van despois destas, é dicir, primeiro adxudícanse comisións de saúde propia, despois por familiar, despois comisión de conciliación tipo 3, tipo 2 e tipo 1, vale? Tipo 3 son 3 fillos, tipo 2 2 fillos e tipo 1 un fillo. Con respecto a algo que fun comentando antes e que se me veu agora á cabeza, para o tema este, por exemplo, cando tedes que facer unha declaración responsable, pois que imaginadevos que outra casuísta que no certificado de convivencia aparezo eu, aparece meu pai e aparece meu irmán, vale? Entón pode ser un problema, ou polo menos habería que justificar que meu irmán non é a persoa que se ocupa de meu pai, senón que son eu,
vale? Se estamos os tres vivindo xuntos, vale? Que se fai nese caso? Unha declaración responsable. Hai un modelo de declaración responsable, se buscades en Google ides a topar tropecentos, pero unha declaración responsable é tan simple como poñer arriba os teus datos, Pablo Rodríguez Vila con DI número tal, enderezo en tal, efectos de notificación, declaro responsablemente que é o que teñes que declarar, vale? Neste caso, pois iría que meu irmán non se pode facer cargo de meu pai polo seu horario laboral, que é de 8 da mañá a 8 da noche, traballa media xornada, vale? Entón, iso non hai tampouco un modelo específico para facer bueno, haino en Google se o buscades, pero sinceramente tampouco fai falta esta manía de ter modelos para todo, a día de hoxe non é necesario, vale? Certificado de dependencia, certificado do grau de discapacidade, vale? Se chegades o de dependencia, pois seguramente a enfermidade non é moi allá, pois seguramente vos la deneguen, porque o que di a orde é o certificado de discapacidade, vale? Máis cousas da Comisións de Saúde. Tede en conta tamén que, se, por exemplo, falo outra vez de meu irmán, se estivésemos os dous traballando na Consellería de Educación, por exemplo, vale, só un dos dous poderíamos gozar pola comisión de meu pai, ou solicitala, vale? Podemos solicitar os dous, pero ou un renuncia ou igual non la denegan os dous, vale? Xa ben claro na orde que só se pode gozar por un familiar cando hai dous docentes implicados, o sea, que só pode gozar un docente cando hai dous docentes implicados e un familiar só. Estou liando, pero creo que me entendedes co que pon aí na imaxe, vale? Máis cousiñas. O das peticións. A ver, isto tamén é unha dúbida que sae todos os anos, vale? Nunha comisión, tanto xo digo agora, pero seguro que o vou repetir despois na de conciliación, vale? Nunha comisión, o espírito da comisión é que che permita, no caso de conciliación, conciliar, é dicir, estar cerca dos teus fillos ou fillas, ou fillo ou filla. E no caso das de saúde, estar preto do teu enderezo, xa pides por ti, ou preto do familiar, xa pides por un familiar, vale? Ese é o espírito da comisión, vale? Pero a ninguén lle quita de facer peticións realmente a onde queira, vale? Eu sempre recomendo facer as peticións que realmente pois che permitan nun caso conciliar ou noutro caso que a túa saúde mellore ou que che permitan estar cerca do teu familiar. É dicir, por exemplo, no meu caso, eu penso que nunca se me ocorrería pedir unha comisión de ningún tipo a máis dunha hora de viaxe, vale? Porque xa é unha hora ida, unha hora volta, vale? Se alguén quere pedir a 2-3 horas todo Galicia, é problema del, vale? Eu, desde logo, non o faría. Despois xa falarei un pouco máis adiante de por que non o faría, vale? Pero aquí o que vos quero explicar é que se facedes peticións que estean a máis de 20 km do voso enderezo, debedes priorizar os centros que estean no radio de 20 km do voso enderezo, vale? A orde dentro deses 20 km non ten que ser primeiro que estea a 1 km, despois o que estea a 2, despois o que estea a 5, despois o que estea a 10. Non, podes poñer a orde que queirades, vale? Pero sempre que fagades peticións a centros que estean a máis de 20, hai que poñer primeiro os que estean no radio de 20 km, vale? Hai unhas excepcións, non sei se o puxen por aquí, sí. Hai unhas excepcións, vale, que son de petición voluntaria dentro do radio dos 20 km, vale? Non temos obriga neses 20 km de poñer centros penitenciarios, EPAPUs ou centros que teñan xornada partida, vale? Non é necesario, vale? Máis cousas. Este requisito, que é moi importante e que por desgraza hai moita xente que non cumpre porque se olvida ou non se dá conta de que cando tes destino, o sea, cando participas no CXT, vale, cando podes participar no CXT, se vas despois pedir unha comisión, non che queda outra que participar no CXT. E todo o que vais pedir na comisión ten que estar pedido no CXT. E desde o ano pasado, xa vos advirto agora, tanto para estas comisións como para as da conciliación, desde o ano pasado, se ti na comisión tes pensado pedir a localidade de Lugo e todos os centros de Lugo, que saibades que no CXT o requisito era ter pedido
todos os centros de Lugo, vale? Isto digo para quen pideu só un. Quen pideu só un, pois élle mellor pedir só a comisión no centro que pediu no CXT, vale? O ano pasado atopámonos, xa digo, foi unha sorpresa para todos o tema este de que o espírito de conciliación reflítese así, dixo os señores da Consellería, vale? Eu avisados estade xa, vale? Entón, moi importante, se vas pedir unha comisión, participar, ou ter participado, máis ben, que agora xa non ides poder participar, ter participado no concurso de traslados. Aquí exceptuamos, porque sae todos os anos tamén, esas persoas que, porque están no seu primeiro ano de destino definitivo, non poden participar no CXT. Estas persoas non teñen o requisito de participar no CXT, vale? A ver, se ves de fora e queres pedir unha comisión, bueno, que refíreste, a ver, hai unhas instruccións, porque ti, lóxicamente, se ves de fora, entendo que a aplicación non che vai deixar, porque aínda non és daqui a todo 1 de setembro, para que me entendas. Entón, eu entendo que nese caso hai unhas instruccións na página web da Consellería do CADP, onde se participa na comisión, aí pon o que tedes que facer as persoas que venen de fora, vale? Sinceramente non sei se está este ano, pero está todos os anos e imagínome que estará, vale? Estou confiando na Consellería en que puxeran esa información para xente que ven de fora, vale? Bueno, de todas maneiras estou pensando eu, se querías vir para Galicia, a comisión quererala para onde querías pedir, digo aquí. Podo entrar no CADP, vivo aquí. Bueno, se che deixa entrar no CADP será porque, non sei, non entendo moi ben. Bueno, ese tipo de consultas ou máis facedes por privado ou a un sindicato ou a que queirades, vale? Pero non me podo parar agora no medio deste directo a cousas particulares, vale? Ben, máis cousas. Relacionado co anterior, vale? Quen teña destino definitivo para poder pedir unha comisión, neste caso de saúde, porque os kilómetros na de Concilia ides ver que son distintos, vale? Hai que ter ese destino definitivo a máis de 100, a máis de 100 km, a máis de 50 km, vale? Se tes destino a máis de 50 km, sí que estades habilitados e habilitadas para poder pedir unha comisión por motivos de saúde, vale? Fixadevos tamén que aí di que cando haxa motivos de saúde indubidables, vale? Nese caso, ides poder pedila ainda que teñades destino a menos de 50. Igual que se prestades servizos en centros de xornada partida. Tamén ides pedir ainda que esteades a menos de 50 km, vale? Ben, sigo coas comisións de saúde, das comisións de conciliación, ben sabedes que falarei un pouquiño máis adiante, vale? Agora estou coas de saúde. Moi importante, vale? Isto escribino pensando en todos os docentes, pero pensando un pouquiño máis nos interinos e sustitutos, vale? Con respecto a todos os docentes, incluídos interinos e sustitutos, tedes que ter en conta que cando pides unha comisión poden darcha ou non darcha, vale? E o primeiro motivo é porque ten que haber vacantes nos centros que ti pidas, vale? Se non hai vacante, xa non xa van dar, se non as pediche, vale? Se non pediche eses centros. E con respecto, ou máis ben dito concretamente con respecto ao persoal interino ou sustituto, tede en conta que só vos van dar destino en comisión, tanto de saúde como de conciliación, só vos van dar destino se houvese no CADP tantas adxudicacións ao voso colectivo, é dicir, a interinos e sustitutos, como posto teñades na lista. Vou explicar un pouco máis claro porque isto sempre dá moito lío. Imaginadvos que eu estou nas listas de lingua e literatura galega, como xa estiven, vale? Imaginadvos que eu son entre interinos e sustitutos, porque en secundaria xa sabedes que hai interinos e despois sustitutos, en mestres non, son todas interinos e interinas, pero imaginadvos que eu de galego son o sustituto, contando interinos e sustitutos, pois son o sustituto 59, vale? Para que a mí se me aplique a miña comisión, vale, para que eu teña dereito a comisión, se eu son o sustituto 59 entre interinos sustitutos, ten que haber no CADP 59 mínimo adxudicacións ao meu colectivo a interinos e sustitutos, para que a mí se me active a concilia ou a comisión de saúde, neste caso, dá igual, vale?
Se hai menos de 59 adxudicacións a interinos e sustitutos, a min non me van adxudicar en ningún caso por comisión. Poderán adxudicar por ordinaria no CADP que vou facer despois en xuño, vale? Pero, desde logo, por comisión non me van adxudicar, vale? E lembrade, insisto, dixeno ao principio xa do directo, todos os docentes, todas as docentes, podedes pedir comisión tanto de saúde como de conciliación, sexas funcionario de carreira, provisional, con definitiva, funcionario en prácticas, interinos, sustitutos, sustitutas, interinas, todo o mundo pode pedir comisión, vale? Tanto de saúde como de conciliación. Máis cousas das de saúde, estou acabando xa e xa paso á páxina web para que vexades como se solicita, vale? Moi importante e relacionado con algo que dixen ao principio, vale? Eu dixenvos ao principio que recomendaba sempre pedir os centros que realmente che permitan conciliar ou estar cerca por motivos de saúde do teu familiar, por exemplo, vale? Por que non recomendo facer peticións ás gallas nas comisións, nin e moito menos pedir todo Galicia ordenando as provincias? Porque nese caso, se ordenas as 4 provincias e chega a ti a adxudicación, a ti vanche dar en calquera sitio de Galicia con comisión, vale? E non vas poder nin permutar porque estás adxudicado por comisión, vale? Entón, o habitual é que a xente que participe despois no CADP, pois que no CADP aí xa amplías un pouco máis as peticións, vale? Pero na concilia ou nas saúdes, o máis recomendable é facer peticións a centros que vos queden realmente cerca, vale? Por este motivo, porque con comisión concedida non se pode permutar. Bueno, perdón, con comisión concedida non, porque podes tela concedida non axudicada. Con comisión axudicada non podes pedir permuta, vale? Insisto, se non che conceden a comisión, vale, vas poder permutar porque non che conceden, pero é que, aínda que che concedan, se non che axudican, tamén vas poder permutar. Vale, o rollo é ter unha axudicación. O rollo é que ti no CADP aparezas ao lado ca coletilla de comisión de o que sexa. Se apareces así no CADP non podes permutar. Se non aparece, sí, vale. Outra cousa moi importante, o tema da dobre instancia. Isto aplica tamén tanto ás comisións de conciliación como ás de saúde, vale? A dobre instancia, que significa facer 2 instancias, fai referencia a unha instancia da comisión agora, neste prazo, e outra instancia despois do CADP, vale? Hai profesorado, que sodes todos os que sodes provisionais, vale? Todos os que sodes provisionais, que non tedes aínda destino definitivo, todos os interinos e todos os sustitutos, se pedides unha comisión, obrigatoriamente, despois tedes que participar no CADP, porque a comisión non é obrigatoria. Podedes pedir, é unha vantaxe que dá a Consellería para quen cumpre os requisitos, vale? Pero para vós, interinos, sustitutos, provisionais, funcionarios de carreira provisionais, para vós é obrigatorio participar no CADP, vale? Entón, se fixestes a comisión, lembrade que ides ter que participar no CADP. E iso é o que significa o tema da dobre instancia para certas persoas, vale? As que dixen antes. Despois tamén, normalmente non falo disto no directo das comisións, pero este ano quero falar porque me chamou moita a atención que se vos fixades na resolución que sacou este ano a Consellería, indica que este é o único prazo para pedir comisións de saúde. Chamoume a atención porque, en teoría, non é o único prazo para pedir comisións de saúde. Porque hai o prazo, ou había, non sei que queren facer este ano, o prazo das comisións sobre vidas, vale? Entón, aproveito e contovos un pouco, debido a isto, que é iso das comisións de causa sobre vida, vale? Vos imaginadevos, falaba antes de meu pai, que estou mencionando moito hoxe, imaginadevos que eu agora mesmo non pido unha comisión de saúde porque meu pai, pois, está ben, vale? Pero imaginadevos que remata este prazo de comisións de saúde, digamos, ordinario, vale? E que a meu pai, pois, dentro de un mes, pois, lle dá calquera cousa e despois resulta que eu sí que podería ter tido pedido unha comisión por meu pai, vale? Pois, o normal é que no mes de xullo hai o prazo de comisións por causa sobre vida, vale? O que lle pasou ao meu pai unha vez que rematou o prazo ordinario é unha
causa sobrevida, é dicir, eu podería pedir en xullo unha comisión por causa sobrevida, vale? Só causas sobrevidas, non vou facer un informe médico novo máis tal, a ver se me van... Non, son causas sobrevidas, vale? E lembrade tamén, isto tamén é unha diferencia importante con respecto ás comisións de conciliación, e de lo ver despois cando fale das de conciliación, non? Pero ides ver que as comisións de saúde, o persoal que supera as oposicións, as comisións de saúde non as pode pedir, a non ser que fose antes interino, e como interino, pois despois aplicarían ya se aproba, vale? Pero despois de aprobar, o que si podes pedir son comisións de conciliación, pero se nunca traballache para a consellería e aprobas agora, o único que vas poder pedir é de conciliación. De saúde, non. Nin de familiar, nin de propia. Vale? Entón, nada, ata aquí sería a explicación sobre as comisións de saúde. Agora o que vou facer vai ser irme á páxina web do CADP, que é onde se solicitan este tipo de comisións. Entón vou explicar primeiro como se pide unha de saúde propia e despois como se pide unha de saúde familiar, vale? Como xa teño moito adiantado da explicación que acabo de dar, pois vou ir bastante áxil, vale? E cando remate, pois xa empezo coas comisións de conciliación, vale? Entón, deixade un momento porque teño que activar aquí isto e isto e quitar isto. E agora estades vendo unha cousa moi rara que son eu e o meu fondo de tal moitas veces, pero isto vou non solucionar, espero que agora. Así que deixade de mover isto para aquí. Bueno, cousas do directo. Vale, entón, como dicía antes, a páxina web de participación é edu.xunta.gal/CADP, vale? Que é esta que estades vendo agora nas vosas pantallas, vale? Esta é a páxina de participación do CADP. Aquí tedes información que vos recomendo ler, vale? E unha vez lida, aquí neste botonciño verde, encendedes a televisión e identificadesvos co o voso... eu vou non facer coa chave 365, pero, bueno, podes facelo con certificado digital, co usuario de educación, vale? A min gustame sempre facelo directamente coa chave 365, porque eu pensade que fago este procedimento para terceiras persoas que veñen polos locais da CIGA a facer a comisión. Entón, como fago para terceiras persoas, para comprobar que a persoa vai ter a chave 365, sempre lle digo que aquí se identifique coa chave 365, vale? Porque senón despois na sede electrónica eu non lle podería presentar a instancia, vale? Entón é por ese o motivo polo que eu uso a chave 365, vale? Entón vos identificade, vos xa digo co que queirades. E unha vez identificados, ides ver que aquí aparece isto de anexos, que son os códigos dos centros que despois ides poder pedir, vale? Distribuídos por corpo. Aínda que, bueno, eu despois direivos unha maneira de copiar os códigos e de ordenar os centros moito máis sinxela que andar buscando aquí, porque isto non deixa de ser un Excel, que é un rollo andar buscando, copiando e pegando, pero, bueno, despois direivos unha forma máis sinxela. E despois tedes aquí un apartado de instancias que van ser instancias que teñades presentado con anterioridade. Eu aínda non teño presentado ninguna, por iso non me aparece nada. E despois en solicitudes é onde debedes entrar para facer a vosa solicitude de comisión, vale? Deixademe pechar a min isto que tiña aberto, estiven facendo probas pola mañá, como sempre que fago un tutorial, e por iso tiño tantas instancias abertas, pero necesito pechar estas, senón despois nas de conciliación non me vai deixar, vale? Pero, bueno, vos cando pulsades en solicitudes, o que ides acceder é a isto, vale? Vos isto de arriba non ides ter, isto teño eu porque son moi free que fago moitas probas, vale? Entón, aquí onde di nova solicitude, vos ides ter que seleccionar o voso corpo, a vosa especialidade xa la vai cargar automáticamente, a non ser que teñades varias. A modalidade de participación, aquí onde debemos escoller pois o que imos pedir. Eu, como dixen que ia facer primeiro saúde propia, despois saúde dun familiar, pois vou escoller comisión de servicios por razóns de saúde do propio docente, vale? E pulsamos aquí en comezar solicitude. En comezar solicitude, aquí van a aparecer os vosos datos persoais, revisadeos, incluso se os queredes cambiar, pulsaríades aquí nesta ligazón, por se queredes cambiar o voso enderezo ou que sexa, vale? E vades poder cambialo. Aparece o voso corpo, os vosos datos de prelación, vale? Aquí sempre hai alguén que me pregunta, Pablo, a min isto apareceme distinto? Sí.
Aquí pode che aparecer distinto, porque se non aprobaches unha oposición, pois estes datos non che van a aparecer, se é sustituto aparecenche outras cousas, pero bueno, basicamente, iso non é moi importante, aquí simplemente comprobade que os datos estean ben e nada máis, vale? Despois aquí está algo moi importante, que é que ides ter que seleccionar a vosa especialidade, se non vai vos dar un erro, eu xa teño seleccionado aquí galego. E despois, afíns, isto é a vosa propia vontade, vale? Eu, nunha comisión, como un afín, para que non o saiba, as afíns son aquelas materias coas que completades horario e podes pedir as que vos dé a gana, como non está regulado, eu, de galego, podo pedir impartir matemáticas de afín, tecnoloxía, música, o que me dé a gana, vale? Entón, como require preparación, non? Porque non é a vosa materia, deste que preparala máis, igual nunha comisión pois non é moi recomendable, vale? Cada un que faga o que queira. Xa digo, eu vou deixar en branco de afíns, pero xa digo, vos podedes seleccionar as afíns que vos queirades, vale? Despois, provincias. Xa o insinuei durante a explicación das comisións de saúde anterior, vale? Se eu ordeno aquí Lugo, estoulle dicindo a aplicación que a min váleme calquera centro e calquera localidade da provincia de Lugo, polo que eu vou no quitar, vale? Porque, como xa dixen varias veces, para min, o espírito dunha comisión é estar cerca do meu enderezo. Se eu vivo en Lugo e selecciono toda a provincia de Lugo, pois podenme dar a Mariña, que desde Lugo pois me queda un pouco lonxe, ou Seoane do Caurel, vale? Entón, eu, desde logo, non marcaría provincias. Vos xa sabedes que sodes libres de facer o que queirades, vale? E moito menos marcar as 4, polo que vos dicía antes, se marco as 4, estou pedindo absolutamente todo Galicia en comisión. E, por exemplo, se son provisional, vou ter un problema, porque sendo provisional vanche a xudicar por comisión, seguramente, sí ou sí, vale? E se che dan, se pos de último Pontevedra, e eu que son de Lugo me dan Tomiño, pois vou ter que apandar con Tomiño, porque non podo nin siquiera pedir unha comisión, unha permuta, porque me adxudicaron por comisión, vale? Entón, desde o meu punto de vista, aquí deixar en branco, vale? Isto de excluir os itinerantes na adxudicación por provincias, como xa non nos estou marcando, dame igual, e isto tamén, vale? Entón gardo. Unha vez que gardamos, podemos pasar xa á segunda pestana, que é a de peticións. Aquí é moi sinxelo, vale? Eu xa teño pedido un centro, que é Oi de Monforte, pero vou pedir algún máis para que vexades como se fai, vale? Para facer as peticións que vos recomendo, eu recomendo vos ir á miña página web, que é profesoradogalicia.com, que é esta que se está abrindo aquí, e que non vedes completa, porque non sei por qué, pero dá igual, non pasa nada. E aquí, en distancia centros, nesta aplicación, tedes a posibilidade de ordenar os centros en función de onde vivades, vale? Como se fai iso? Aquí vedes arriba que pon cambiar localización, entón aquí escolledes o vosso enderezo, eu vou mirar Lugo, vou intentar buscar hasta onde vivo, a ver onde vivo eu en Lugo. Por aquí está claro que non, eu debo vivir por aquí, Avenida Madrid, por aquí, Avenida Madrid, onde está a miña rúa, colega? Máis para arriba. Aquí, eu vivo por aquí, máis ou menos, vale? Entón, pecho, vale? Unha vez que marquei o clic, fixados que se moves isto, pois podes marcar exactamente onde vives, vale? Eu aquí, entón pecho, e xa me queda registrado, vale? Entón aquí marco por tempo, vale? Porque por distancia en liña recta, vale? Entón por tempo, que é por estrada, marco isto así. Eu só quero que me ordene centros da provincia de Lugo, entón teño que desmarcar as outras, vale? En tipo de centro, eu como son de escola de idiomas, vale, pois eu só vou buscar EOIS, porque senón vai me dar un erro a aplicación, vale? Entón desactivo todo o resto. Vos, lóxicamente, se sodes de primaria, pois marcade os CEIP, os CRACs, os CEP, etc, etc. Bueno, isto creo que xa o saberedes vos, vale? Eu xa digo, deixo só a escola de idiomas. E nada, agora doulle simplemente aquí a aplicar filtros, sabedes que xa me ordena as escolas de idiomas da provincia de Lugo só, máis preto do meu enderezo. Está perfecto, é dicir, a Escola de Idiomas de Lugo, a de Monforte despois, a de Ribadeo e a de Viveiro, vale? Como eu xa pedín a de Monforte, pois agora vou pedir, por exemplo, a de Ribadeo, vale? Entón, para copiar o código é tan sinxelo como nesta carpetiña de aquí, pulsar, e aínda que non aparece unha mensaxe de que se copiou o código, nada máis pulsar xa está copiado o código. Entón volvo ao CADP, e que faigo? Aquí, onde teño que meter o código, control V, e xa vedes que me pegou aí o código.
vale? Aquí seleccionaría o corpo, aquí a especialidade, aquí se tuvera lingua, pois poñería, no meu caso non bilingüe, e despois se seleccionastes na pestana anterior afins, pois poñedes afins. E itinerantes no caso de que non vos importe pois impartir a vosa materia en varios centros, iso que é unha praza itinerante, vale? E iso afecta normalmente a primaria, vale? O corpo de mestres. Entón aquí selecciono engadirse ao final da lista e doulle a aplicar, vale? Entón vedes que aquí xo teño metido, aínda que aínda na lenda, aquí abaixo na lenda non aparece nada, vale? E para que me apareza na lenda, o único que teño que facer é pulsar en guardar. Se pulso en guardar xa automáticamente ao pulsar en guardar, ides ver que se pulso aquí, pois xa me aparece EOI de Ribadeo, especialidade de galego, xa estaría ben pedido, vale? Entón eu agora na comisión estaría pedindo de primeiro a EOI de Monforte e segundo a EOI de Ribadeo. Se quixese borrar, por exemplo, imaginados, a EOI de Monforte quero borrala, pois aquí abaixo doulle a debe eliminarse, aquí, perdón, é que non estades vendo porque non sei porque non me colle. Esperad un minuto que vou facer que me colla a pantalla inteira, vale? Porque non sei por qué estaba recortado isto. Entón isto é tan fácil como... A ver... Vale, isto debe estar recortado, non sei moi ben por qué. Agora xa está. Aí, vale. Un momento, só estou recortando isto por aquí. Aí, e agora, así. Vale. Vale, xa está. Agora sí que vedes todo mellor. Vou agrandar un pouco. E agora estamos ben. Vale. Entón nada, pulsaríades aquí abaixo onde debe eliminarse, vale? Aplicades, e xa vedes que desaparece o código. É así de fácil se piden as peticións, vale? Non vou pararme moito máis aquí, porque xa digo, o normal na comisión é non pedir moitos centros, entón, bueno, pouco tempo vos debe levar, vamos. E nada, pulsades en guardar, e xa está guardado, vale? Datos alegados. Esta pestana é moi importante porque aquí é onde tedes que indicar a documentación que queres alegar. Como estamos nunha comisión de saúde propia, o requisito é o informe médico actualizado que tedes que marcarlo aquí, se non vai vos dar un erro, vale? E despois, se tedes recoñecemento de discapacidade voso, porque estamos na comisión de saúde propia, pois podedes facer dúas cousas, ou marcar aquí e despois subilo na sede electrónica, ou marcar e aquí, se xo entregastes en anos anteriores, pois indicar que volo consulten, vale? Aquí tede cuidado porque o A son as comisións de conciliación e o B as de saúde, vale? Entón, lóxicamente, como está nunha comisión de saúde, poñede B, vale? Non vos confundades aquí. E así o que estás facendo é que se no ano 2023 eu entreguei a resolución Estado de Recoñecemento de Discapacidade, pois estou nos autorizando a eles a que me consulten directamente, vale? Autorizo a Subdirección Xeral de Recursos Humanos a que consulte o procedemento da Comisión de Saúde, lembrade o B, Comisión de Saúde, do ano 2023, vale? Se non vos dá seguridade, non vos fiades moito da Consellería porque últimamente non fai máis que meter a pata garrafalmente en temas informáticos, bueno, pois seleccionades aquí isto e na sede electrónica achegádelo, vale? Eu vou non deixar desmarcado porque eu non vou chegar, só vou chegar informe médico, vale? Despois isto, tedes que marcar aquí o sí para que vos consulten automáticamente o voso DNI, e isto sería no caso de que teñades un grado de discapacidade que fose recoñecido pola Xunta de Galicia, porque se foi recoñecido xa non vos facería falta aquí a chegar nada, simplemente indicádelo aquí para que vos lo consulten automáticamente, vale? Eu xa digo, non vou marcalo e xa está, vale? Agardamos a documentación e nada, como eu aquí dixen que simplemente ia subir informes médicos, que xa vos digo eu que é o máis habitual cando se pide unha comisión de saúde propia, o normal é subir só os informes médicos propios, pois subímolos despois na sede, vale? Este apartado de documentación que este ano está volvendo loco a maioría da xente, porque a xente está pensando que aquí é onde se sube a documentación, e non é aquí, vale? A documentación súbese no paso seguinte na sede electrónica, e para ir á sede electrónica temos que primeiro validar. Para validar pulsades aquí, agora aquí, para enviar á sede, e agora imos a acceder á sede electrónica pulsando aquí, vale? Aquí tedes que outra vez identificarvos coa chave 365, certificado digital
ou con outros métodos que aquí aparecen. E unha vez na chave, o único que nos queda aquí pois é achegar, neste caso, porque eu só vou achegar o informe médico, pois pulsar aquí, buscar no meu ordenador o informe médico que vimos poñer que é pois esta foto da ciga. E nada, agora aquí abaixo pulsamos en continuar. Lóxicamente, se vos tedes que chegar máis documentación, que xa vos digo que vai ser raro nunha de saúde propia, pero podría ser, pois no paso anterior podedes, vale? Incluso podedes, se queredes achegar algo que non ven aquí, vale? Imaginadevos que tedes informes médicos, pero que ademais tedes un informe pericial que vos fixeron para solicitar unha incapacidade, por exemplo, vale? Pois se queredes achegar o informe pericial, aquí non tedes ningún sitio para metelo, pero se pulsades aquí en engadir outro documento e poñedes informe pericial, dades a agardar, e agora ides poder subir aquí o informe pericial, que no meu caso pois vai ser outra foto da ciga. Vale, e agora sí, aquí pulsamos en continuar, e agora sería asinar e enviar, chegaríavos ao móvil un código que teades que introducir aquí se estades facendo o proceso coa chave 365, se con certificado digital asinades directamente, e xa está, vale? Eu non vou presentala, lóxicamente, así que saio, vale? E vou sair aquí da presentación tamén. Vale, e agora vou volver outra vez ao inicio para pedir unha comisión de saúde por un familiar. Estas son as máis complicadas da noite, vale? As comisións de saúde familiar. Primeiro, porque teñen cousas que costa atopar, hai xente que non sabe, por exemplo, onde está o anexo 2, que é obrigatorio, e dá un pouco de traballiño acceder a él, pero, bueno, se seguides o tutorial, pois xa ides ver como se vai, vale? Entón nada, agora imos coa de saúde propia, outra vez volvo a escoller corpo, especialidade, modalidade de participación, agora escollo familiar do docente, e comezar solicitude. Vale, aquí outra vez máis revisades os vosos datos, se hai algún erro nos datos persoais de arriba, pulsades aquí para cambiálo. Aquí vou ir super rápido porque é o mesmo de antes. Aquí galego das especiales afíns xa expliquei porque eu non as poñía. A preferencia de provincias xa expliquei porque eu as deixaría en branco, así que doulle a agardar. E chego outra vez á pestana de peticións. Tampouco vou facer as peticións porque xa hai uns minutos acabo de facelo, vale? Entón, nada, unha vez que fagades as vosas peticións, se non sabedes como, retrocededes 3, 4, 5 minutos como moito, e xa o vedes, e cando acabedes, dades a agardar. Vale. Agora imos á complicación, os datos alegados. Aquí vedes que xa hai máis batiburrillo, vale? Por que hai máis batiburrillo? Primeiro, porque aparece en primeiro lugar aquí un anexo 2 que, resumindo, é un documento que vai ter que asinar o voso familiar polo que pedides a comisión, porque lembrade que agora xa pasamos as comisións de saúde por un familiar do docente, vale? Entón ese familiar vai ter que asinarvos este anexo 2, que é a autorización para que a Consellería poida consultar os datos deste familiar, vale? Entón hai que marcalo, senón daría un erro, vale? Despois xa vos digo a onde hai que ir para conseguir este anexo 2, vale? Porque moita xente, aquí a pregunta é onde está o anexo 2, vale? Aparece un cacho máis pa diante. Vale, tamén é obrigatorio o informe médico actualizado do médico de cabeceira ou de especialistas, igual que xa expliquei antes, vale? E aquí pois temos algunha cousa máis, vale? Xa vos expliquei cales eran os requisitos ao comezo do tutorial, entón, lóxicamente, vai haber que entregar o libro de familia, o certificado de empadroamento colectivo e a copia do recoñecemento do grau de discapacidade, vale? Tal e como está agora marcado, sería para despois na sede electrónica achegar a documentación. Pero é que se xa achegastes esta documentación en anos anteriores e non cambiou, é dicir, se xa achegastes no ano 2022 o libro de familia, pois podedes dicir á Consellería marcando aquí lembrade que é o B, e aquí o ano 2022, dicirlle que o libro de familia vos lo consulten no procedemento da Comisión de Saúde do ano 2022. Vale?
Se nunca a pedistes e o facedes por primeira vez, pois isto ten que quedar así en branquiño e na sede electrónica subir o libro de familia, vale? O mesmo co padrón colectivo, podedes indicar aquí cando queredes que lo consulten se xa pedistes con anterioridade, e o mesmo co grado de discapacidade. Digo o mesmo que dixen anteriormente. Se non se aconsellería, como últimamente falla tanto no tema informático, se non vos fiades, ainda que o entregades en anos anteriores, podedes outra vez subir todo á sede, vale? Isto ten que estar marcado tamén en sí porque é para que vos consulten o DNI e aquí tedes que poñer os datos do vosso familiar. Eu vou poñer outra vez a meu pai, que xa falei varias veces de loxe. Aí. Así, vale, é o DNI. Bueno, aquí estou inventando un pouco, pero bueno, aí vai. Un DNI e despois os vosos datos. Pois Pablo Rodríguez Vila, vale? É o meu DNI. Aquí tamén me preguntan habitualmente se isto é obligatorio cubrilo. A ver, o de arriba sí, porque xa ves que ten un asterisco, e isto, pois bueno, vou non deixar en branco para que vexades. A ver que pasa, igual resulta que dá un erro, non sei, saberei no agora. Entón nada, cando acabades de cubrir isto, guardar. Non deu erro, así que con poñer o nome do familiar xa é suficiente, vale? Agora, na seguinte pestana de documentación, ted en conta que ainda nos falta o anexo 2, vale? Na pestana de documentación vedes outra vez que aquí non pasa nada, vale? Aquí podevos aparecer documentación de anos anteriores, incluso ides poder descargala, pero aquí non é onde tedes que chegar ningún tipo de documentación, iso é sempre na sede electrónica, vale? Entón pasamos á de validación, vale? Aquí é onde aparece o anexo 2, vale? Entón, para acceder a ese anexo 2, coidado que hai que dar voltas tamén, hai que pulsar aquí, vedes que sae unha mensaxe que di que para ver o informe debe ir ao buzón de informes, e o buzón de informes é isto de aquí. Entón vou ao buzón de informes, e aquí vedes que teño o anexo 2, vale? Entón descargo, e isto, ides ter que cubrilo co voso familiar, vale? Poñendo aquí nome e apelidos, DNI, o voso nome e apelidos, vale? É aquí que autoriza o familiar a que se consulte o seu DNI, o grau de recoñecemento de discapacidade e a dependencia, se fose o caso, vale? E nada, isto asinádelo, poñedes lugar e data, asinádelo, e isto ides ter que subirlo despois, obrigatoriamente, neste caso das comisións de saúde por un familiar, na sede electrónica, vale? E ben, agora volvemos aquí e temos que enviálo á sede electrónica. Unha vez enviado á sede electrónica, pulsar aquí onde di ir á sede electrónica, aquí, vedes que xa se me abreu directamente porque xa entrei antes, vale? Entón aquí, onde di anexo 2, eu teño que, unha vez que o cubrín, vale? Non vos olvidades de cubrilo, eu vou no subir en branco, vale? Pero o voso ten que estar coberto, podese cubrir á man sen ningún problema, vale? Aquí é onde tens que subir o informe actualizado do médico de cabeceira, que eu vou subir, pois, esta foto da ciga. Ai, non me deixa porque ten caracteres inválidos. Bueno, pois subo esta foto mesma, vale? Despois, o recoñecemento do grado de discapacidade tamén hai que subilo, vale? Lembrade que se non o tedes, podes pedir a comisión igual, pero xa vos faltaría un requisito, vale? Pero xa digo, dependendo da enfermidade do docente, hai veces que sí que a conceden sin o grado de discapacidade, vale? Despois, habría que subir o libro de familia. E despois o empadronamento colectivo. E o grado de discapacidade. Non, perdón, este é o de. A ver, por que aparecen dous? Vale, mirade, porque aparece aquí todo mesturado, vale? Entón, o grado de discapacidade do familiar iría aquí, neste último, vale? Este é o do familiar. Este sería o grado de discapacidade do propio docente, vale? Tede cuidado con isto, deixado o ratonciño do ordenador así quieto e xa vos día directamente o que falta por verse, vale? Porque aquí, como vedes que se ve o mesmo, pois pode confundirse, como me pasou a min, vale? Pero nada, o grado de discapacidade sería aquí abaixo. E xa estaría, vale? O importante, por experiencia propia, é de ver xente que se equivoca, o importante é meter aquí o anexo 2, vale?
porque hai moita xente que se olvida. Vale, continuar, e nada, o de antes, asinar e enviar, se o fixestes con chave, chegavos un código ao móvil que des ter que introducir aquí, e se o fixestes con certificado digital, asinades directamente a instancia, vale? Eu outra vez vou sair de aquí porque non a vou presentar, vale? E nada, agora imos co último, que é o máis sinxelo, e vou ser rápido, e así xa rematamos o vídeo de hoxe, e xa respondo as preguntas que me fagades no chat, vale? Ben, con respecto ás comisións de conciliación, que é o que toca agora, esperad un minuto porque teño que cambiar outra vez isto todo, vale? Teño que borrar isto, e agora teño que poñer as de conciliación, que é isto, vale? Bueno, algunha cousa vou na pasar xa tamén rapidiño, porque xa comentei nas de saúde, vale? Por exemplo, do prazo xa non vou falar, é o que tedes aí. O prazo que está agora vixente é do 23 de xuño, que é hoxe, primeiro día de prazo. Nunca fagades a solicitude o primeiro día de prazo, deixade que pasen uns días, que a aplicación sempre funciona mal o primeiro día en todas as cousas da Xunta. Entón nada, neste caso é de hoxe 23 ata o 5 de xuño, vale? Hai tempo suficiente, vale? Máis cousas das comisións de saúde. Unha das diferenzas que xa comentei antes con respecto ás comisións de saúde é que as de conciliación, que é da que estou falando agora, igual antes dixen que estaba falando de saúde, pero non, estou falando da conciliación, vale? É unha diferenza con respecto ás de saúde importante, bastante importante, é que cando ti aprobas a oposición, vale? Imagínate que nunca traballas para a consellería e aprobas a OPO. Ti vas poder solicitar comisión de conciliación, pero de saúde non, vale? De saúde, a única posibilidade que tes é que tivese xa traballado para a Consellería de Educación e que che collan a instancia que metiches agora neste prazo como interino, vale? Eso sí que o fan. Vale, máis cousas. Páxina de participación, a mesma que acabades de ver, vale? Para as comisións de saúde e conciliación, a páxina é a mesma, edu.xunta.gal/CADP. Tipos de comisións, vale? Aquí xa falamos antes da preferencia, vale? Primeiro van as de saúde na adxudicación, e despois van as de concilia tipo 3, porque é que tes máis fillos, tipo 2, porque tes menos fillos, e tipo 1, porque ainda tes menos fillos, vale? A tipo 3 é cando tes 3 ou máis fillos menores de 12, ou, no caso de núcleos compostos por unha única persoa proxenitora, a idade pasa a ser 16, vale? Tamén se pode pedir tipo 3 cando tes 2 fillos menores de 12 e un deles teña unha discapacidade recoñecida igual ou superior ao 33%, vale? Tipo 2, bastantes máis habituais xa que as tipo 3. As tipo 2 é cando tes 2 nenos ou nenas, os dous menores de 6 anos ou de 10 no caso de que sexas unha familia dunha única persoa proxenitora, vale? E tamén se pode pedir tipo 2 cun fillo ou filla que teña menos de 6 anos e ten unha discapacidade do 33 ou igual ou superior ao 33%, vale? E a última é a tipo 1, pos que teñades un fillo ou filla menor de 4 anos ou de 8 cando és unha única persoa proxenitora, vale? O que digo todos os anos, o tema de ser unha única persoa proxenitora. A orde fala disto, persoa proxenitora, non fala de familia monoparental. Polo tanto, o que se comproba aquí para que sexas unha única persoa proxenitora é o certificado de empadroamento. Que quere dicir isto? Que se ti e a túa parella estades empadroados en distintos enderezos, o resto xo deducides vos, vale? Pasa todos os anos haberá dentro de pouco que me veña a discutir isto e eu direi o de sempre. Con que esteades empadroados en distinto enderezo podedes pedir unha comisión, por exemplo, tipo 1, se o fillo ten menos de 8 anos. O ano pasado, por primeira vez, a certas persoas, non a todas, pero a certas persoas que pediron comisións deste tipo, fixéronlles facer unha declaración responsable. Xa expliquei como se facía unha declaración responsable ao principio. Facedes esa declaración responsable e xa está, vale? Cada un
a trampa está dita, cada un ca súa responsabilidade, vale? Ben, máis cousas das comisións de conciliación. Fixadvos que estiven hai un anaco falando de idades, non? Menos de 4, menos de 6, menos de 8, etc, etc. Esa idade compútase a 31 de decembro do ano anterior, é dicir, se un cativo tiña 4 anos a 31 de decembro do 2024, non pode pedir unha comisión tipo 1, porque tiña 4, e son menos de 4, ten que ter 3 ou menos a 31 de decembro do ano 2024, vale? Esa é a data de referencia, 31 de decembro de 2024. Mais cousas. Algo que tamén pilla desprevido a moita xente, vale? Tede claro que se pode pedir unha comisión de conciliación cando estás ou estades embarazados con data de parto anterior a marzo do 2026, neste caso, vale? Así que, se és docente e a tua parella está embarazada ou ti és docente e estás embarazada, que saibades que se dades a luz antes de marzo do ano seguinte, podes pedir comisión, vale? Tanto tipo 1 como tipo 2 como tipo 3, o que corresponda, vale? Máis cousas. Documentación. A ver, aquí a documentación é sinxela, vale? No caso de que pase o que vos dicía antes, que esteades embarazados, vale? Tedes que presentar, para justificar iso, un informe de data probable de parto, que normalmente fano as matronas. Polo menos, no meu caso, fixo a matrona, pero, bueno, supoño que o xinecólogo ou quen leva o embarazo tamén poderá facelo, incluso o médico de cabeceira, imagino, vale? Se xa tedes o cativo ou a cativa con vos, ides necesitar, pois, o certificado de nacemento ou libro de familia, vale? Calquera das dúas cousas, vale. Tamén, bueno, se tedes algún dos, fixadevos que se podía pedir, por exemplo, unha comisión cando tiñas fillos con discapacidade, ata máis idade, etc, etc. Se tedes algún requisito deses concretos que cumprides, pois aquí na imaxe estades vendo o que teríades que achegar, vale? Como non é tampouco máis habitual, pois tampouco me vou parar moito, pero, bueno, está aí na imaxe, vos podedes poñer o vídeo en pausa cando publique ou cando esteades vendo en YouTube, que ainda que estou emitindo en Twitch, despois acabará pasando a YouTube como tutorial das comisións deste ano, vale? Seguinte. Isto xa expliquei tamén, se facemos peticións a máis de 20 km do noso enderezo, imos ter que priorizar todos os centros do radio de 20 km, excepto aqueles que sexan centro penitenciarios, EPAPBUS ou centros de xornada partida, vale? Eses non é obrigatorio poñelos dentro dos 20 km, vale? E tede en conta tamén que dentro do radio dos 20 km, se queredes poñer simplemente un centro, 2 ou 3, podedes facelo sin problema ningún, vale? Non hai que poñer todo o radio sempre cando non pidas centros a máis de 20. Máis cousiñas. O tema do concurso de traslados xo expliquei falando das comisións de saúde, vale? É requisito ter participado no concurso xeral de traslados para poder solicitar unha comisión. Se non participastes no CXT, poderíades participar, vale? Porque hai veces que non se pode, pero se podíades, e vos olvidastes, tedes un problema, vale? Sí que é certo que teño visto algunha persoa que se librou disto argumentando, pero tendo motivos de olvidarse do CXT, é dicir, pois alguén que estivo moi enfermo no prazo do CXT e ten xustificantes médicos e xustifica que non presentou o CXT porque estaba ingresado nun hospital, pois esa persoa vanlle seguramente permitir igual solicitar comisión, vale? Pero tede en conta que se foi un despiste ou unha cousa así, estades fastidiados ou fastidiadas, vale? Despois, no caso das comisións de conciliación, se lembrades, para poder pedilas había que ter destino definitivo, no caso de que o teñades, se non o tedes, podes pedila, vale? Pero se o tedes que telo a máis de 60 km neste caso. Nas de saúde eran 50, aquí son 60, vale? Excepto que esteades prestando servizos nun centro de xornada partida. Nese caso, aínda que esteades a menos de 60, ides poder pedilo, vale? Ben, isto xa expliquei, que che concedan unha comisión, vos pensade que a comisión vai sair unha concesión, por chamarle de unha maneira, provisional e definitiva, vale? E despois diso sae a adxudicación do CADP, vale?
pero é que a vos concedan unha comisión non quere dicir que de despois vos la vayan a xudicar, vale? Unha cousa é cumpro os requisitos, polo tanto teño dereito a ela, e outra distinta é cumpro os requisitos e xudícame por comisión, vale? Son dúas cousas distintas. E despois o caso do persoal interino, vale? Tede en conta que se sodes interinos, igual que nas comisións de saúde, necesitades que haxa tantas adxudicacións no CADP a interinos e sustitutos como posto teñades na lista, vale? É dicir, sodes o sustituto 50, necesitades 50 adxudicacións a interinos e sustitutos para que a ti xe adxudiquen por comisión, vale? E sempre cando haxa praza, porque se non hai praza, nos centros que pediches, aínda que teñas dereito á adxudicación, non che van dar tampouco, vale? O que dixen xa antes, se apareces no CADP concedido como unha comisión, o sea, se che pon adxudicación, comisión de tal, non vas poder permutar, vale? Dobre instancia, o mesmo de antes, se és persoal provisional, porque non tes praza definitiva aínda, se és interino, se és sustituto, ademais da petición agora de comisión, vas ter que participar despois obrigatoriamente no CADP, onde se queres aí é onde podes ampliar as peticións que fixaches na concilia, que, como xa dixe moitas veces, desde o meu punto de vista, pois deberían ser poucas e que che permitan viaxar para manter a conciliación ou coidar do teu familiar ou da tua saúde. Vale, e con isto remato a explicación das comisións de conciliación, así que podo pasar xa directamente a explicarvos como se pide a comisión na páxina web da Consellería, que é a páxina web, outra vez, do CADP, vale? Como antes, é edu.xunta.gal/CADP. Agora, aquí, pulsades para identificarvos, eu outra vez voume identificar coa chave 365, e imos aquí ao número 3, solicitudes, vale? Aquí seleccionades, a vos lóxicamente todo isto de aquí non vos vai aparecer, vale? Isto é que son eu friki, entón estive facendo probas, pero aquí seleccionades o voso corpo, a vosa especialidade xa automáticamente, se só tedes unha como a mí, xa vos vai aparecer marcada, se non escolledela. E aquí modalidade, podedes escoller tipo 1, tipo 2 ou tipo 3, vale? A efectos de tutorial, para que me entendades, dá igual que escolla tipo 1, tipo 2 que tipo 3, porque a instancia, o que ides ver a continuación, é o mesmo para calquera das tres. A única diferencia é que se tes tipo 1 só vas ter que cubrir os datos dun fillo, se tes tipo 2 de 2 e se tes tipo 3 de 3 fillos ou fillas, vale? Entón eu voulle dar a tipo 1, que me vale para explicar todas, como digo, vale? Outra vez os datos persoais, comprobádelos, se hai algún erro podedes pulsar aquí e corrigilo. Os vosos datos profesionais, os datos preferentes, aquí, bueno, isto non expliquei antes, pero aquí non hai que marcar nada, vale? A non ser que teñas dereito preferente, que xa vos digo eu que na comisión, pois, non me atrevo a dicir ninguén, pero pouca xente, ou naide, creo que sí que me atrevo a dicir ninguén vai ter aquí dereitos preferentes para poñer, vale? Nunha comisión. Así que iso nada. Despois aquí, o importante desta sección, como antes, pois é poñer a vosa especialidade. O das afíns, a decisión vosa, tede en conta que as afíns non están reguladas, polo tanto, podedes escoller completar horario, que niso consiste un afín, completar horario con outras materias, e podedes seleccionar as que vos queirades, vale? Eu xa expliquei antes nas comisións de saúde que, desde o meu punto de vista, mellor deixalo en branco, vale? Preferencia de provincia, xa expliquei tamén que nunha comisión mellor deixalo en branco porque se as ordenas, estás pedindo todos os centros e localidades da provincia que ordenes absolutamente todos, vale? E normalmente cando pides unha comisión, pois vale pedir pois nun radio pois que non é toda unha provincia, para que me entendades, vale? É moito menos toda Galicia. Unha vez que teñades isto coberto, pulsades en guardar e imos a peticións, vale? Peticións, non me vou parar absolutamente nada, vou recomendar outra vez para facer as peticións ir á miña páxina web, profesoradogalicia.com, ir a esta aplicación de distancia centros, pulsar aquí en cambiar localización. Ahora vou facer que vivo en Santiago de Compostela, concretamente aquí en Amor Ruibal, pecho, dígolle que me ordene por tempo, que me ordene só a provincia da Coruña, e que me indique só os centros de escola de idiomas, que é o meu corpo. E nada, doulle a aplicar e vedes que me ordena o que me queda máis cerca
do meu enderezo. Non, aquí, é que fixen ao revés. O sea, para que me diga os de Coruña, teño que eliminar Pontevedra, Lugo e Ourense, vale? Entón, agora sí que me di da provincia da Coruña o que me queda máis cerca da miña casa, vale? Que, lóxicamente, pois iría a de Compostela, depois a de Coruña e de Ferrol, vale? Que queremos pedir este centro? Pois pulsamos aquí nesta carpetiña, ao pulsar xa no Locopia, aquí pegades o código, aquí o corpo, aquí a especialidade, linguas, no meu caso nada, vos se tedes, pois podemos aparecer inglés, por exemplo. A fin, como eu non marquei nada, é itinerante, eu non quero compartir centros, a maioría de secundaria non vai compartir centros, isto é só para mestres. Entón nada, deixámoslo así, doulle a que me poña ao principio da lista, por exemplo, aplico, e vedes que agora, aquí de primeiro, teño un novo centro, vale? Se lle dou a agardar, poido ver cal é este novo centro, que é, como vedes aquí, a EOI de Santiago de Compostela. Se quixese borrar, por exemplo, esta de Monforte de Lemos, simplemente aquí abaixo diríalle a petición número 2 debe eliminarse. Doulle a aplicar e vedes que xa desapareceu. E ora agardo, e si só estou pedindo a Escola de Idiomas de Santiago, vale? Unha vez que rematedes de facer as vosas peticións, ides a datos alegados, aquí ides ver moita cousa, pero é moi sinxelo, vale? Primeiro, dinos, núcleo familiar composto por un único proxenitor. Se é o voso caso, marcádelo. Se non, non o marcades. A maioría non vai ser, entón deixámoslo así. Datos da persoa cónxuxe ou parella, só no caso de que o cónxuxe ou parella sexa persoal funcionario docente. Por que nos preguntan isto? Porque só un da parella, se os dous sodes docentes, ides poder pedir a comisión, vale? Se fose o voso caso, marcades aquí e poñedes o voso nome, vale? Perdón, o da vosa parella. No meu caso non é así que deixo en branco. Despois, no caso de que pidades unha comisión destas de dar a luz antes de marzo do ano seguinte, vale? Teríades que marcalo aquí, vale? E se estades nun embarazo simple, se é xemelar ou se é de trillizos ou trillizas, vale? E ademais ides ter que marcar a data de parto que vos poñan no documento que vos ten que facer a matrona, vale? Como non o meu caso, pois tamén o deixo, vale? Dato dos fillos, aquí é simplemente poñer, se tes un, pois os seus datos, vale? Eu, por exemplo, vou poñer os o meu, DNI pódese deixar en branco, se non o tivese, e data de nacemento, vale? Aquí, documentación, aquí a documentación importante, pois vai ser o libro de familia ou, lembrade, aquí non o pon, pero é un erro da Consellería, aquí debería poñer certificado literal de nacemento ou copia do libro de familia, que é o que pon na orde, é o que pon despois, como ides ver tamén, na sede electrónica, vale? Entón, isto marcádeo, teñades o libro de familia ou teñades o certificado de nacemento, marcádeo, vale? Isto sería no caso de que teñades embarazo a termo con data anterior a marzo de 2026, vale? Teríades que marcalo aquí. E despois subilo na sede, porque iso lóxicamente non ides autorizar a consulta, vale? Despois, se tedes custodia compartida, adopción, acollemento, etc, fillo con discapacidade, etc, pois sería marcar aquí e podes facer o mesmo que expliquei antes na Comisión de Saúde, ou autorizar, se xo entregastes en anos anteriores, que vos lo consulten. Aquí lembrade que sería o A, vale, que é o da comisión, A, Comisión de Conciliación, B, Comisión de Saúde. Entón, indico no A e o ano, vale? Que non vos dá isto seguridade de que vos lo consulten automáticamente? Bueno, pois marcades aquí todo o que vos sexa de aplicación a vos e subídelo despois na sede electrónica, vale? Eu, no meu caso, só subiría o libro de familia ou o certificado literal de nacemento, vale? Despois tamén vos consultan automáticamente, como vedes, o DNI e o certificado de residencia, vale? Aquí non temos que achegar o empadronamento colectivo como nas de saúde de familiar, vale? E tamén vos poden autorizar, se queredes, tamén podes autorizar a consulta pois do recoñecemento da discapacidade ou do acollemento, vale? Como non é o meu caso, pois tamén o deixo en branco. E nada, damos a agardar. E xa estaría, vale? Agora, en documentación, vedes que aquí, a min, por exemplo, aparece a posibilidade de descargar de cando eu pedín unha comisión a documentación, vale? Pero aquí non é onde se suba a documentación, así que isto podemos saltar, imos a validación. Que nos queda? Enviar á sede electrónica, ir á sede electrónica cando isto cargue e identificarnos a entrar, vale?
Aquí, como vedes, sí que aparece certificado literal de nacemento ou copia do libro de familia autorizado, entón eu teria que subila, vos a maioría tamén, a non ser que utilizades esa consulta, vale? E se tedes embarazo a termo, pois sería aquí, e o resto, pois é da vosa aplicación, subídelo, pero a maioría da xente pois non ides ter que cubrir aquí nada máis que isto, vale? Nada, agora continuar, agora asinar e enviar, e como antes, se vos chega o código ao móvil poñedelo aquí, ou se o fixestes con certificado digital directamente xo asinaríades, vale? Ben, eu agora se me queredes facer preguntas no chat non vou ler as que me puxestes para arriba, vale? Así que se alguén porque pode ser que as que estean para arriba pois que xa respondera e a xente marchou, vale? Entón, se hai alguén que queira que lle conteste algo en concreto, que me poña ahora no chat, vale? Eu mentres vou beber un pouco porque me estou quedando sin voz e había tempo que non sudaba nun directo, madre mía. E iso, espero un pouco, se non hai preguntas no chat, pois desconecto, vale? Algún hai. Cando sabemos se temos concedida a comisión? A ver, non se pode dicir agora mesmo a data, pero iso vai ser sempre antes do CADP. Vale, sempre antes de que se publique o CADP vale a ter... podeche mirar aquí no móvil cando se publicaron o ano pasado. A ver, espera, a ver se eu teño por aquí fácil de buscar. Comisións. Concurso... Mira, por exemplo, houve un ano publicada a resolución provisional de medidas excluídas nas comisións de saúde e conciliación e o prazo de reclamacións foi do 6 ao 10 de xuño. Claro, que pasa? Que este ano, o 5 de xuño, aínda está en prazo. É dicir, nin de coña vai ser... Nada, iso vai ser antes do CADP, pero non te podo dicir unha data concreta porque é imposible, como comprenderás, vale? Pero, bueno, resólvenas, así que tampouco pasa nada por non saber agora mesmo a data concreta. La Virgen María coas preguntas, espera. Que chegaron ahora hai unha pila delas, a ver. Non me queda claro o tema das peticións. Se no CXT pedín só 2 localidades, unha a menos de 20 e outra a máis, agora na comisión non debía pedir ninguna máis. Eu, desde o que pasou o ano pasado, eu non pediría nada máis. Explícoche ou intento explicarche por qué, porque no meu cerebro cuadriculado tamén costa entendelo, vale? Pero eu explícoche. Segundo a Consellería, se ti no CXT só pediches eses 2 centros, imagínate que son de Lugo, e pediches só 2 centros de Lugo. Na comisión pides máis de Lugo, máis de 2 centros, non estás demostrando o teu interese por conciliar, porque no CXT só pediches eses 2 centros. Entón, se pa a comisión che valían máis, terías los que ter pedido no CXT. Vale, iso é a novidade coa que nos atopamos o ano pasado, vale? Así que eu, se pedín 2 no CXT, son os que pido na comisión. Non che podo dicir outra cousa. Se queres arriscarte a pedir máis e che sabe ben, pois eu felicitareite, pero desde logo, se che sabe mal, a min despois non me veñas pedir explicacións, Vale, se tes varios certificados médicos, métense todos xuntos nun mesmo PDF ou pode... A ver, eu metería todo no mesmo, a non ser que sexan tropecentos mil informes, pero normalmente non vai pasar iso, eu metería todo no mesmo documento. No mesmo PDF, logo. Se a miña parella está embarazada, teño que presentar o informe médico de declaración responsable de ser o pai. Se non sodes parella de feito, nin fustes ao notario casar, nin fustes á igrexa, nin a ningún lado, pois é recomendable, sí. Porque senón como justificas que és o pai? Entón sí, é recomendable facer algo diso. Certificado de empadronamento, iso é de consulta automática, non sei por que queres aí meter o certificado de empadronamento. En plan de que vives con ela, sí, pero podes vivir con ela e non serche nada. Entón eu metería unha declaración responsable, nese caso. Nas peticións hai que poñer primeiro os da cidade do lugar de residencia ou podes meter algún centro de outra localidade que estea a menos de 20. Dentro do radio de 20, ordena como ti queiras. A orde non che di que teña que ir de menos a máis kilometraxe. Podes ordenar como ti queiras mentre estea todo dentro do radio de 20, sin problema ningún. A orde das peticións teñen que coincidir exactamente coa orde das peticións? Non ten que ser a mesma orde.
ou pódese ordenar tendo en conta o radio dos 20 como queiramos. Sí, tú dentro do radio dos 20 ordena como ti queiras, independentemente de como ordenaras no CXT, sempre e cando o que ordenes na comisión no radio 20 o tiveses pedido no CXT. Boas, si non me dan o centro que a concilia podo renunciar ao CADP. Sí. Sí, se non che dan o centro que pide, o sea, ti independentemente do que che den, ti na adxudicación provisional do CADP podes renunciar. Esa é a resposta á tua pregunta. Vale? E por fillo menor de 6 podes renunciar, así que se no CXT pediches algún destes centros non obrigatorios, agora na concilia hai que pedilo. Eu entendo que non. Porque senón non existiría iso de que non tens que pedilos. Vale, entón entendo que non tens que pedilos. Os que non son obrigatorios. Ainda que os pedices no CXT. Non me queda... Bueno, eso creo que xa che contestei. Vale. Consideras a justificación de non ter participado no CXT non saber que a miña parella estaba embarazada no momento no que se abriu o concurso? Eu entendo que sí. Eu entendo que nese caso non vas ter problema, Ves? Este é outro dos casos que po ano se me acordo, en vez do caso que mencionei este ano, menciono este. Sí, aí se non o sabías, pois sí, podes usar iso como argumentación, claro. Podes pedir a Comisión de Saúde por máis dunha especialidade? Se és interino ou sustituto polo que queiras, se és funcionario de carreira que tiña que ter participado no CXT, lembra que o que pides na comisión tiña lo que ter pedido no CXT. Entón, se faz unha comisión dunha especialidade pola que non participaches no CXT, se a tiñas, pois non é recomendable, vamos, eu non faría. Coa homologación de dependencia da discapacidade da Xunta onde a dependencia dun grado 2 terá 66 de discapacidade, é necesario certificar a discapacidade. Ai, Dios mío, Irene. Coa homologación de dependencia a discapacidade da Xunta onde a dependencia tería 66, aún é necesario certificado de discapacidade. Non entendo moi ben o que me estás dicindo. Ti tes algo que parece ser que é equivalente, polo que dis, a un certificado de discapacidade que ten un grado do 66%. Se non tes outra cousa, presenta iso. É que non se pode dicir outra cousa porque tampouco sei moi ben. Tería que ver o documento. Non o podo ver. Pero eu pediría con iso. Total, agora outro remedio non tes. Remata o 5, po 5 non vas ter o certificado de discapacidades, vas ter o que tes. No caso de ter custodia compartida hai que marcar a casilla de un só proxenitor. Hostia, tería que volver atrás para abrir a aplicación, a ver, deixame ver. A ver. Non teño moi claro tampouco, a ver. Conciliación. Vou marcar tipo 2, que é o que diste. Disme que tes custodia compartida. A ver, normalmente o da custodia compartida é porque nese caso sí que a podes pedir os dous proxenitores, vale? Estou mirando aquí, no. Ai, Dios, aquí teño... Espera, vou cambiar de pantalla porque encima estades vendo isto que igual hasta vos marea. Espera, vamos a ver... A ver, eu marcaría núcleo familiar composto por un único proxenitor porque entendo que estás censada ti só coa túa filla, entendo. Entón marcaríao. E o da custodia compartida, eso simplemente é por se queredes pedila os dous, pero eu entendo que va a ser un núcleo dun único proxenitor, entón sí que o marcaría. A non ser que vivas coa tua parella no mesmo enderezo. Que non creo. Non. Estou aquí... Estou supoñendo cousas, pero... Me parece máis lógica. Lógico. Os definitivos ao CDP non sabemos a adxudicación, verdade? Nin os definitivos, nin os interinos, nin os sustitutos.
son sustituto texto en varias listas. Hai que facer unha solicitud por cada especialidade ou aplica a todas as listas. Se queres pedilo, Marta, por todas as listas, Marta, tens que pedilo por todas as listas, porque o fagas por unha non se che vai aplicar a todas. De feito, ti cando entres vas ver que che aparecen todas as especialidades. Podes meter primeiro un centro que está a menos de 20 en línea. Google Maps. O que che diga Google Maps. Eu non andaría xogando con iso da línea recta. Eu non poñería un de 24 antes dun de 20. Antes dun do radio 20. Se te equivocas e precisas presentar outra solicitude, tense en conta a última presentada? En principio, sí. Iso sempre é así nos procedimentos estes. Onde se descargaba o Nexo 2? Vedes como xa sabía eu que o Nexo 2 ia dar problemas. Mira, voucho facer un bonus track. Deixa un momento. Voucho facer un bonus track. A ver. Bonus track. Bonus track. Vamos ir a polo anexo 2 das Comisións de Saúde do Familiar, que é ese documento que ten que asinar o familiar para que lle consulte a Consellería os datos. Hai que ir aquí a validación, e en validación descargas aquí o anexo 2, e unha vez que o descargas tes que ir ao buzón de informes, e no buzón de informes aquí vai estar o anexo 2 para descargar, vale? Se che pasa como a min que está en proceso, o que tes que facer é recargar a páxina e xa aparece, e descárgalo pulsando aquí. Gustouche a bonus track? Como biches esta bonus track? Ai, Dios, desapareceu mochada aquí. Que coña é esta, macho? Espera un minuto, que me desapareceu chada. E por que non se pon agora? Tío, en serio, non quero que se me poña aquí o chat. En serio. Bueno, pois non sei poñelo onde estaba. Así que como non sei poñer onde estaba, queda aquí. Da igual. Bueno. Os dous fillos están empadronados na casa do outro progenitor. Vivimos en domicilios diferentes. E na custodia compartida aparecen os dous domicilios. Na sentencia judicial, outro progenitor non pide comisión. Bueno, pois eu marcarío. Pero se están empadronados no outro enderezo, mira, nese caso case che recomendo, a ver se non se me cabrean, chama o LUNS, chama a Ciga Coruña e fai esa, a Ciga Ensino Coruña, e fai esa pregunta. Máis cousas. Se cumpres os requisitos da Comisión de Saúde por un familiar e es definitivo, pódese dar o caso de que non che axudiquen por non haber vacante? Sí, claro. Ti imagínate, vouche poñer un caso extremo, vale, CBT, un caso extremo, pero que podría pasar. Imagínate que eu só pido... xa me volveu o chat ao sitio. Imagínate que eu só pido o IES Lucus Augusti de Lugo, de galego, pero se no CADP non hai praza no IES Lucus Augusti, non me van dar. Incluso pode ser que haxa praza no IES Lucus Augusti e lle den a alguén que este por diante miña e eu me quede sen ela. Podría pasar. Podería pasar. Bueno, co voso permiso, a mí xa sabedes que facer directos de esforzar o cerebro máis dunha hora que me empezan a temblar as pernas. Entón, co voso permiso, vou ver se alguén por aquí que mereza que se lle faiga unha raíz. Non hai moita cousa. Voulle facer unha raíz a El Chiringuito TV, que debe ser de fútbol ou unha cousa así. El Chiringuito TV. E iso, co voso permiso, pois deixo vos con El Chiringuito TV.
Eu vou dormir, que mañá teño que madrugar moito. Se tedes algunha dúbida máis ou tal, a partir do luns ás 10 da mañá ao meu WhatsApp da web está disponible. E se non queres esperar a luns, por correo electrónico, se tedes algunha dúbida sobre as comisións, pois tamén me podes mandar, vale? Agora, abandónovos. Ata a próxima.